Un ano máis polo Nadal e xa van 16, Pereira presenta o seu recetario Cociña de a bordo. Este ano preséntase así en versión calendario e ben adicado ao Camiño de Santiago. Atoparemos receitas elaboradas con peixes que usaban os peregrinos dos séculos medievais nas súas comidas en ruta. O bacallao, a pescada, o choco, a vieira e a lura, pero adaptadas aos tempos actuais. Nesta labor de recuperación gastronómica, Pereira reforzouse con colaboradores de luxo. O periodista e divulgador Cristóbal Ramírez encargouse das referencias históricas e 3 grandes chefs vinculados ca rutas portuguesa, francesa e inglesa do Camiño de facer as 12 receitas que conforman este recetario. Podes conseguir o teu calendario mercando nas tendas Pereira en Vigo ou na súa páxina web pereira.es.